A presentación desta. Dende hai varias edicións, o Club Náutico e Deportivo de Ribeira decidiu darlle unha volta a esta regata patrocinada polo Grupo Gadis e apostar polo deporte base. Así decidiu organizar unha proba para as clases Optimis e Láser, que terá lugar esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo. Como en este club estamos haciendo otras regatas de cruceros, tanto Gadis como este club náutico entendió bueno hacer una regata de vela ligera dedicada, pues, en este caso, a los óptimos y a los ILCA que son los láser, ¿no? Por dos motivos, y Gadis lo entendió, y yo se lo expliqué. Primero, porque la vela ligera es el germen futuro de la vela olímpica y también de los cruceros, ¿no? Na cita tomarán parte ao redor dun cento de barcos de diferentes clubs de toda Galicia. Yo creo que va a ser una regata bonita, ¿eh? El tiempo en este momento, si las previsiones no cambian, va a ser favorable. Y tenemos ya previsto que acudan sobre 100 barcos, ¿eh? 100 barcos, van a venir barcos, al decir barcos estoy refiriéndome a Optimis y Láser, de Vigo, de Sanxenxo, de Portosín, de Cabo de Cruz Boiro. Dende Gadis, patrocinadora da regata, destacaron a importancia desta proba, que reúne perfectamente varios dos compromisos corporativos da firma, como son a promoción do deporte e a alimentación saudable. Como muchos sabéis, uno de los firmes compromisos que tenemos en Gadis es la promoción del deporte y la alimentación saludable. En 2023 tuvimos más de 2.300 acciones en distintos ámbitos y en torno a un 35% de ellas se corresponden con actividades deportivas y eventos saludables. Esta regata nos pareció una gran oportunidad para poder colaborar y al mismo tiempo potenciamos todos los valores positivos que el deporte y Galicia tienen. Dende o Náutico Ribeirense quixeron agradecer tamén a Gadis o seu firme apoio e colaboración dende hai anos con esta proba.